Xa está operativa a nova iluminación da parroquia de Lérez en Pontevedra. A actuación foi financiada ao 100% pola Deputación e supuxo un investimento de 1,4 millóns de euros. Permitiu a sustitución de máis de 1.400 luminarias, case 30 cadros de mando, con melloras no que se refire a eficiencia enerxética, aforro de luz importante, maior visibilidade por parte dos veciños e veciñas, e nun tempo como este de moita choiva, a mellora tanto nos cuadros como nas luminarias pois provoca que esas posibles averías que podían xurdir do mal tempo pois que non teñan lugar. Dende o Concello celebraron tamén este investimento. O alcalde puxo en valor os beneficios económicos e ambientais da renovación e cifrou en 1,5 millóns de euros a diferenza de consumo nos orzamentos deste ano respecto dos de 2025. Os cartos dos cidadáns, os cartos públicos hai que empregalos ben e, polo tanto, se necesitan moitas inversións e todo o que se poida aforrar mellor e, por outra banda, se evitan emisións de CO2 á atmósfera con unha iluminación diferente e máis adaptada aos tempos actuais, non? Esta actuación está enmarcada no convenio anual de 2,5 millóns de euros que a Deputación asina co Concello. Tanto López como Fernández Lores puxeron en valor a colaboración institucional. O Concello sempre atopamos a man tendida a efectos de realizar estas actuacións e primando o interese dos veciños. Nós, obviamente, como Alcaldía de Pontevedra, queremos que as inversións que a Diputación fai no Concello sexan superiores ás que están sendo e seguiremos loitando por eso, pero en todo caso sempre lealtade institucional. A renovación da iluminación continuará na zona norte de Pontevedra en barrios como a Parda e Valdecorvos. Neste caso o investimento será de 2,3 millóns de euros.